Vamos a aceite de oliva virgen extra, un pouco de ajo para saltear, langostino pelado, salteanse cos grelos. Queda o relleno xa feito dos maquis de porco celta. Collemos a papada fileteada, los rellenamos e los enrollamos. Depois caramelizámoslo na plancha. Temos aquí xa a gelatina de agridulce de mencía. Depois fixen unha reducción tamén de mencía para darle color ao plato, porque senón queda moi blanco. Ahora poñemos os maquis. Poñemos unha hoja de gelatina encima do agridulce. E por último, o chopito da crema de limón, moi fresco. Esta tapa de maquis de porco celta con agridulce e mencía, espero que sea engañadora.